certo, xa se está facendo, na propia parte de producción da Radio Televisión de Galicia. Por esta cuestión de fondo, efectivamente, a Alternativa Galega de Esquerda rexeita esta norma que no seu día foi pactada polos dous grandes partidos políticos. Pero é certo, queremos alientalo, que esta norma ten aspectos positivos e ten aspectos positivos aqueles que, por exemplo, exixen unha maioría cualificada de 2/3 para a elección dos que forman parte dos seus órganos, empezando polo director ou directora. Ou, por exemplo, a non coincidencia do mandato co propio proceso parlamentar, é dicir, coa propia legislatura concreta. Ou, por exemplo, ten como elementos positivos a creación do Estatuto Profesional, do Consello Asesor e mesmo de ese órgano creado o Consello de Informativos creado tan só por profesionais e non misturado con políticos. Efectivamente, ten elementos positivos, pero, repito, o fondo da materia é privatizar este ente e mesmo, ademais, ten elementos que nos non compartimos e que, sin perxuizo de un debate sobre de cantos deben de ser os membros que compoñen este órgano, antes eran 12, a nos parecenos que rebaixalo a 6 é un recorte demasiado drástico. Non compartimos esta cuestión, pero tamén, efectivamente, o máis importante que o que temos diante da mesa é que nos pensamos e afirmamos, como xa fixemos, que o Partido Popular está sendo contumaz na inaplicación desta norma e, sobre todo, na inaplicación desta norma porque non lle gusta o contido da mesma. Non quere poñer en práctica eses elementos positivos que, destaco, pode ter e debe ter esa norma. E mesmo semella que vostedes queren facer, como acaban de facer en Madrid, pois obter ou garantir ou modificar todas as normas rachando os pactos que tiñan co principal partido neste sintres da oposición, co Partido Socialista, para garantir que efectivamente a maioría absoluta nos órganos de elección se impón e vostedes poden controlar radicalmente toda a información e todo o que se fai dende ese ente público. Efectivamente, nos, dende aquí, sumámonos a esas críticas que facía Voceira do Partido Socialista respecto de como está sendo empregado o ente público de Radio Televisión de Galicia. Efectivamente, sumámonos e facemos un acto de solidaridade cos traballadores da mesma que, efectivamente, están con moita valentía denunciando non só a persecución que están a sufrir, senón mesmo a opacidade e o sesgo partidario que na información está a ter efectivamente este órgano. E remato xa con unha última cuestión, e é que é lamentable, e aproveito para dicilo, que vexamos como ringleiras de traballadores e traballadoras deste ente levan anos xa loitando e mesmo con sentenzas, algunha delas ratificadas polo Tribunal Supremo, que acorda a fixeza no seu posto de traballo, que se vexan obrigados, despois de levar de 15, algúns 20 anos ou máis traballando para este ente público, no que o Partido Popular sigue discutindo que non forman parte desta estrutura. A verdade é un comportamento, ademais de ilegal, como está dicindo o Tribunal Supremo, e ademais de recibir condenas de algo gravísimo, como é a cesión ilegal de traballadores, debería darte certa vergonha aos señores do Partido Popular. Efectivamente, non solamente non mudan na súa actitude, senón que mesmo amenazan os traballadores e traballadoras para continuar nesas pesquisas que teñen contra eles. O gallar cambie a realidade e o gallar, polo menos, os aspectos positivos desta norma sexan postos en vigor. Así nos gustaría, ainda que, repito, vamos a votar en contra e non compartimos o espírito, o fondo desta norma e desta cuestión.